Eu son María Torres, son directora artística da compañía, tamén son actriz e produtora e coordinadora de proxectos e de vez en cando levo a comunicación, a relación. Bueno, esencialmente gustaríame ser directora artística de arte. Eu son Mari, neste proceso en concreto estou de manipulador de obxetos. Tamén participei antes de actor e de técnico, tamén na compañía. Iso son. Pois o meu traballo como actriz ao servizo da dramaturgia comeza o primeiro día de ensaio, porque estamos construindo o que será a narración a través das improvisacións coordinadas e dirixidas por Gonzalo. Entón, ese primeiro día de ensaios comeza o meu labor como a actriz creadora. Despois, así que todo isto está armado é cando realmente se pecha o que é a creación de personaxe. O proceso durante eu debo de ir buscando, pero estou moi ao servizo da construción da creación escénica. É como se a construción do personaxe é un premio despois de ter creado. Claro, no meu caso, tamén no meu primeiro día de ensaios, que coincide pois igual que a segunda semana dos seus ensaios realmente, porque como manipulador non ten moito sentido que eu participe, digo activamente, porque nas ideas, nas conversas, xa igual fai meses que falamos de todo isto, non? Pero activamente aparece cando xa empeza a haber unha idea xeral do espectáculo, cando xa a actriz ten unha especie de idea dos personaxes, de quenes son, de como son. É aí onde aparecen os elementos, os obxetos, que son primordiais, o sea, non quero dicir que vayan despois, pero sí que aparecen un pouco despois na creación, nese cronograma, digamos, escénico. Hai ese traballo de mesa porque eso presuporía que estaba xa na mesa o espectáculo. O espectáculo, aínda que hai un traballo xa feito, chega aquí e é no caos creativo que se conforma. Non ten nada que ver co traballo sobre unha peza dramática xa pechada desde o inicio do proceso. Claro, como vexo nese mundo das ideas, onde aparecen as ideas, os universos, quizáis está máis Gonzalo na súa labor, nese mundo das ideas que, como digo, que non sei, podríamos dicir un ano, medio ano, sabes, non é algo tal. É cando se empeza a materializar que eu creo que aparecemos nós nestes roles. Creo, nese momento onde se empeza a construir e empezamos a formar parte activa. Ese mundo das ideas eu creo que máis ben pois, comunicacións informais, achegamentos, pero non un traballo de confección, que senón sería pois, iso, pois, unha dramaturgia escrita. Unha creación colectiva. Claro. A mí pareceseme a chegada, primeira fase, é descubrir e buscar, esencialmente, e xogar, claro. Sin xogo, non hai nada. Quizáis ao inicio, cando menos exercicio, menos técnica hai. Creo que está sempre subxacente, pero sobre todo a técnica de interpretación aparece nunha fase posterior de creación. A primeira é máis embrionaria, de procura de ideas e de onde vimos que está pasando, onde vamos, máis nun borrador. Claro, no meu caso, creo que un pouco máis pragmático, porque tamén o xeito de traballar do Elefante, ou de Gonzalo tamén en concreto, falando dos obxetos, hai unhas ideas moi claras con respecto aos obxetos. Entón, nesta parte como manipulador, sí que hai ese xogo, sí que hai ese probar, digamos, para poder propoñer, evidentemente, pero xa hai unha idea bastante clara. Entón, chego bastante xa ao servizo do que hai que facer. Tamén polo tempo e polas conxeturas da vida, non sei como dicirlo, económico-social do teatro galego, pero é un pouco máis pragmático.
sí que hai xogo, sí que hai búsqueda, pero xa hai unha idea bastante clara. Entón xa entro bastante a... Circunstancias ideais, facer unha creación como que facemos nós, debíamos de poder ensayar 3 meses. Quero dicir, é un proceso creativo moi complexo, pero claro, isto debería estipularse tamén nos orzamentos, nas puntuacións dos procesos creativos nas subvencións, porque non é o mesmo que ter un texto e poñelo en escena e crear un espectáculo e estrealo, non? Entón, o ideal sería ter 3 meses para traballar, para ter un mes e medio de creación, un mes e medio de interpretación. Así, o primeiro representación, o espectáculo estaría pechado. A realidade é que estamos inseridos nun sistema de industria comercial tamén e tantos actores se puntúa e a calidade, obviamente, o interés artístico e cultural, etc., pero debería estipularse unha creación de outros tempos, porque realmente estamos comportándonos como super artistas, superproductores, creando, producindo e facendo un montón de tarefas. Sí que podría dicir que as prisas son malas enemigas da creatividade, porque as prisas tiran máis da practicidade e a creatividade alóxase un pouco disso. Eu tamén diría que demasiada calma tamén alonxa a creatividade. Tamén. Cando traballábamos en Bélxica e creábamos espectáculos, algo que maravilloso, con artistas que tiñan un estatuto de artista, que un paro, digamos, infinito, moi fácil de manter ao longo dos anos, pero era na época. Había unha ausencia de creación moi diferente daqueles artistas que tiñan o estatuto de artista e os que non digo. Non digo que había un relax a veces que facía que as ideas non pasa nada, claro, si non funciona, viene mañana. Entón, bueno, hai un equilibrio aí entre a ausencia e o demasiado relax, para a creatividade, creo. Claro. Eu creo que a diferencia esencial é que a actriz ten a máscara e o corpo dentro da escena e o manipulador, a máscara son os seus obxectos. Entón, a actriz usa o seu corpo para comunicar e eu intento transmitir o meu corpo aos obxectos para que eles comuniquen por mí. Entón, a miña presencialidade é a través dun obxecto que a priori é inerte ao que lle intentamos dar vida. E a actriz en que vivir no seu propio corpo para poder comunicar. Sí que é diferente, pero é tamén unidade. Eu tamén me relaciono co espacio, é como un yin e yang, unha moeda con dúas caras, non? Ele está interactuando por detrás e por diante, pero é un todo. E de algún xeito utilizo tamén como un obxecto todo o que vai salindo dai, os propios obxectos e a propia estrutura tamén. Tamén sensación ás veces que sea transparente, que María e eu estemos facendo xuntos porque non nos vemos, pero nos sentimos e hai unha unidade. Non é visual, pero é sensitiva, por exemplo. Nunha primeira parte do proceso, que empezamos traballando Gonzalo e eu solos, era moi todo misturado, moi íntimo, porque en realidade estábamos construindo a dramaturgia máis que traballando a interpretación, como xa dixemos antes. Entón, había pequenas pausas de debate sobre que ten sentido a nivel temático, a nivel do espacio, da evolución da escenografía, que fai máis parte agora que suceda, moito máis na dramaturgia que no ritmo ou que na interpretación. Entón, a relación, en realidade, está todo en unha cousa. El está dirixindo desde a butaca e eu estou dirixindo a miña maneira ou creando desde a escena, nun diálogo moi interesante. Para mí foi unha parte do proceso moi bonita, da que agora sinto bastante saudades, porque estamos, quero dicir, gústame moito ter máis xente no equipo, pero é todo distinto. Eu agora xa me desvinculei da miña fase de dirección artística e teño que ocuparme de min como actriz nesta fase final da creación para construir un personaxe que teña sentido. Eu desliguei-me e dixen adeus a miña dirección artística, desgraciadamente, non podo estar en todo. Polo momento, está chegando todo a vez.
Entón, estamos intentando sobrevivir ao vestiario, a música, a aderezo novo, obxetos novos, gafas. É un grande finale de, bueno, polas características do proceso, pero claro, cada elemento nos axuda a descubrir máis o personaxe. A min agora estou intentando que cada música nova que chega, pois, dame un xeito de moverme, unha dinámica, e cada elemento, cada obxecto tamén na composición do personaxe, e tamén nos son moi útiles a hora de coordinarnos con Mario, o que pasa adiante, o que pasa atrás, a música, non? Un pouco como un referente que temos os dous para a dinámica da acción. A música, creo que nas creacións do Elefante tamén sempre é un pilar esencial, espazo, música, obxecto. Creo que en ningún caso, aquí por lo menos eu suscribo todo o que dixo María. Para nós como Nexo de Unión, como tempo, ritmo, nos vai dando moito. Pero creo que sí que é importante resaltar que ainda que chegue tarde, no noso caso nunca é pois como unha decoración auditiva. No, é esencial. Claro, é algo esencial. Eu noto cando veo as partituras que fai María, por exemplo, cando aparece unha música, como cambian, como medran, ou incluso como aparecen ou desaparecen, non? Tanto como iso. Entón, está chegando todo. Está crecendo todo. Está crecendo todo, pero parte moi esencial, seguro. Se nunha peza de texto hai un texto, nunha peza de teatro físico hai unha partitura de accións físicas, que nas escenas musicais son como, nos dixeron algunha vez, facedes óperas en movimento, non? Non se canta, pero o corpo si se move coa música. Entón, é realmente conseguir que a música e nós sexamos un, e iso fai que hai unha partitura moi rigurosa de accións que nos dá moita liberdade, paradóxicamente, porque non estamos improvisando, non improvisaremos nos enviarse que este pechada, sí haberá un pequeno marxen para que o espectáculo vaya crecendo na rodaxe, pero sí que hai un esquelete que nos permite bailar. Eu creo que sería imposible traballar realmente un teatro da estética, do movimento, das posicións exactas, sin unha partitura que día tras día se vaya, como dicindo, tocando terra. Claro, teño que pasar por aquí, por aquí e por aquí, e se non paso non está ben, porque un teatro estético non é o mesmo estar así, que estar así, que estar así, non? É evidente. No meu caso concreto, en 5 minutos de espectáculo, igual teño medio folio de accións físicas. Eu supoño que cada unha toparemos o noso propio linguaxe para nos mesmas, pero creo que a totalidade do equipo leva unha partitura super ben definida. Hai que guardar a calma, obviamente, saber que é un momento especial e que os nervios están aí, porque aínda nunca se testou, non? Eso a min é o que a curiosidade de ver como o público vai recibir o que facemos é unha enigma tan grande que é o que máis me pode estabilizar e me atrae ao mesmo tempo. Entón, intento pois facer a miña dinámica vital e persoal e artística e o yoga e respirar, saber que ainda que as cousas estén sin atar de todo, hai que ter inteligencia emocional de manter a calma e de dicir, ok, todo vai vindo a sitio, seguramente haberá cousiñas, porque, bueno, é un momento de celebración tamén. Non o vivo como algo moi estresante, máis un momento importante. Claro, na miña parte, claro, non sei como dicilo, se Gonzalo e María, por exemplo, son os pais, o pai e a nai do Elefante, eu entendo incluso maior nerviosismo por como funciona o espectáculo. Claro, no meu caso, eu teño unha confianza cerra en eles, realmente, entón non dubido por ningún segundo no seu criterio, sei que habrá cousas que aparecen, desaparecen, evidentemente o público fala e se lle escoita, non? Entón, como que eu non penso moito tanto como van a recibir o noso espectáculo, porque diso teño bastante, no anterior, por exemplo, teña bastante claro que está moi confiante niso, pero sí que hai
algo desos nervios dunha primeira cita, dun nacemento, de algo que se fai por primeira vez, pero con ilusión, e non con medo. Digo isto porque sí que en outros procesos ou en outras ocasións ou noutros traballos sí que vivín máis medo, máis a isto non está, isto va a explotar, vai se me caer o escenario acima, no, sí que vivín máis medo. Nestes concretamente non hai medo, hai máis ben ganas. Que a materia está tamén viva, unha vez que se testa, aínda hai axustes entre que facer, entón, moitas veces realizamos pequenas funcións nun ámbito íntimo para ir testando. E demora un certo tempo ata que a materia está pechada, depende de cada proceso creativo, pero sí, o día da estrea nada está selado con puño. E o día de verificar se está todo ok e se hai que axustar algo, pues axustase, non é o que hai que facer. O personaxe principal é o da Regina, a señora maior que comeza a sentir que empeza a coper a cabeza, non? Pero según íamos construindo, bueno, xa era unha idea original tamén de Gonzalo, que logo desbotamos, logo volvemos a repescar, empregar na narración máis personaxes relevantes neste momento de vida en que unha persona empeza a sentir que se despista, que se esquece, e ese momento en que a familia se dá conta e que a persoa xa non toma consciencia, non? E entón, pues, para narrar este proceso, temos a persoa maior, temos a súa filla, que a cuida, e temos unha doutora. Vale, un pouco, pois sí, na realidade, pois, hai asistentes sociales, traballadores sociales, hai máis familias, seguramente, xente que axuda na casa exterior, pero, bueno, teatro é a vida comprimida e resumida e esencializada, entón, parecíanos que eran os tres eixos, non é? A sociedade, o lado público, representado pola doutora, a filla e a propia persoa maior. Entón, é moi acrobático, é un desafío moi grande como actriz, porque fago uns cambios de personaxe en 2 segundos. Entón, para ir narrando a historia dunha maneira dinámica é interesante, intentando non repetir os cambios de personaxe, empregando ferramentas diferentes para transitar entre un e outro. Hai momentos en que aínda estamos buscando como facelo para non repetir nunca, pero é moi rico porque teñen corpos moi diferentes, os elementos de vestiario e a música axúdanme a transitar entre un e outro, e son, bueno, está sendo moi interesante descubrir tamén por ese lado autobiográfico que ten esta peza, non? En como eu viví ese proceso de miña nai, pero, bueno, isto afondaremos noutro momento. Como é desde o suxeito, non? E como o exterior o vive. A composición dos personaxes físicamente intento variar, que xa a nivel corporal moi diferentes tamén, con dinámicas diferentes, con alturas diferentes. O personaxe da señora maior é o máis complexo porque, claro, non queríamos, eu son unha actriz, xa non son unha rapaza, pero non son ainda maior, entón, pues, nada de maquillaxe, non queremos enganar ao espectador, é unha actriz de teatro físico que construe un personaxe inspirado no cinema mudo, no deseño animado, non é nada realista, son códigos corporais diferentes, está máis inspirado neses dúas linguaxes escénicas do que intentar pretender que ninguén do público pense que son unha persoa maior, son unha actriz máis nova e espero que eles entren no código que creamos. Os personaxes teñen
idades diferentes, pero esa é a maravilla do non realismo e do teatro físico, no? Que un podo coa técnica evocar, facer que o público diga esta persona madura no momento máis grandioso da súa carreira profesional. Outro, pois, unha persoa que está perdendo a consciencia, aínda que o corpo acompaña, pois, a cabeza marcha, e outro é alguén máis novo, bueno, son as ferramentas do corpo que nos ofrecen toda esa variedade, palabra que non existe, de opcións. Do feito de que os personaxes que interpreto están inspirados fortemente porque ten esa parte de non é unha peza de teatro documento, pero si bebe dunha experiencia real que nos vivimos, o proceso de demencia de miña nai, e que queremos ampliar porque hemos estudado e visto que son parámetros que se repiten. É unha historia para mí, non é a miña. Eu comparto isto que vivín, eu creo que polo que falo muchísimas persoas, e agora que miña nai está pues, vivindo nunha vivenda en que teño acceso a outras familias e outras historias, son moitos elementos que están aí sempre, non? Entón, iso por unha banda, e por outra, o feito para min de facer a filla que cuida a nai é super forte, claro, porque aínda que hai unha linguaxe e non é teatro realista, si hai un motor que sinto moi fácil. Entro nesa situación, non necesito pensar en cambio. Cando fago doutora, que é algo que eu non teño experiencia vital, pois sí que teño que documentarme máis, a hora de compoñer, teño que facer un traballo racional tamén de pensar que tipo de accións físicas desenvolve. Coa filla está todo dentro de mí con ganas de salir, casi teño que frenar, non? E coa velliña tamén, porque ao longo destes 3 anos xa, que miña nai xa está no grado máximo de dependencia, pois teño estado con ela en certas circunstancias e coas súas compañeiras, non? Moitas xa falecidas, non? E tamén a memoria toda dese proceso dela en que de negación na maior parte do tempo, porque moitas destas persoas non aceptan, non ven, o seu cerebro xa non ve o que está acontecendo, non? Sí que ten un lado de paz, non sei se isto ten interés para ninguén, pero de manifestar, non? Algo que está aí dentro de mí, aínda que non considero que fago este espectáculo como unha terapia, si ten algo de compartir, de sacar para fora este tema de saúde mental que eu creo que está aí empezando a sair, pero que ainda lle falta moito por estar na sociedade. E as nenas e os nenos, as súas nais e os seus pais, estou segura de que viven algúns igual xa están vivindo experiencias deste xénero, igual que os nosos fillos se viviron.